Hoxe un equipo do Hora Galega estivo persoalmente con Manuel, falando con el, contáballe que lle está custando recuperarse das secuelas físicas, pero sobre todo das psicolóxicas, porque aínda a día de hoxe di que el evita abrirlle a porta a ninguén e polas noites cústalle moito dormir do medo que ten. E sobre todo atopamos o Manuel máis que agradecido ca Garda Civil, eh? Aínda lembra cando o capitán lle dixo: "Vou coller este caso como se se tratase do meu pai". E vaia se o fixo. Es una imagen que siempre permanecerá en la memoria de aquellas personas que tuvimos contacto con el escenario donde se produjeron estos hechos y que ese escenario daba prueba de la violencia que había sido empleada contra los moradores de esta vivienda y sí, llamó la atención a los investigadores. Nosotros, desde un punto de vista preprocesal, que es la investigación policial, consideramos que es un grupo organizado criminal, con todos los elementos que requiere el tipo penal. Fue un problema grave psicológico, que en tu propia casa no te puedas sentir defendido, malo. Pero después de las actuaciones de la Guardia Civil, eso me dio plena tranquilidad. Dicir, porque xa pasou ese momento de medo, xa pasou. Claro. Grazas ao traballo das forzas de seguridade. Claro, porque pillarlos a esos sinvergüenzas no fue nada fácil. Claro, porque vostede non nos coñecía de nada. Que va? O capitán da Guardia Civil, cuando me viu no hospital, díxome directamente: "Manuel, estate tranquilo, porque eu vou levar este caso como se fora o caso do meu propio pai". E cumpliu, no. Ora agardemos que paguen polo que lle fixeron. Pero iso ya non vai depender da Guardia Civil nin de min. Iso ahora a justicia é que ten que tomar as decisións. E vostede como se atopa? Eu ben. Estou como novo, con ganas de empezar a correr xa outra vez. O que pasa que as pernas aínda me fallan. Aínda hai algunha secueliña. Home, os buratos da cabeza están aí. Foron 2 meses de recuperación, pouquiño a pouco, pero estamos chegando a bo porto, non? Sí. Confío plenamente. 2, 3 meses máis estou impecable. E sobre todo recuperar eso, a tranquilidade de estar na súa casa A como tranquilidade xa sempre. teño. A tranquilidade xa teño. Pois agardemos que todo vaia fenomenal e que en breve xa este como sempre. E iso é o que eu quero. Porque é bo pra min, pa familia e pos amigos.